Bo día, é sábado 18 de febreiro, unha mañá poalleira e non especialmente fría. Son José Antonio Martínez e estamos a gravar este novo episodio, o número 13, que como ben di o refrán, mal número si no crece. Mais nós mantemos a nosa vocación de continuidade, a nosa cita semanal, que a partir deste episodio será os martes. Fica aínda moito por onde viaxar e moito máis do que falar. Facemos historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. Episodio 13. Non éramos negros. Consecuencias do imperialismo colonial. Non éramos negros ata que entramos en contacto cos europeos, éramos só persoas. Shirley Campbell Barr, poeta e antropóloga costarricense. Non éramos negros. Que mellor que a frase desta poeta costarricense, activista en prol dos dereitos da comunidade negra, autora dun poema rotundamente negra, onde deixa clara a súa posición, para titular e marcar o fío condutor deste episodio. O mundo mudou a finais do século XIX. Reforzáronse os lazos entre a poboación mundial. Aumentou o contacto. Un contacto que podería ser definido como a dominación e explotación das poboacións e territorios por parte das potencias europeas. Era novo? Non. Xa falamos noutro episodio do comercio triangular, cando África entrou nas rutas comerciais mundiais cos seres humanos convertidos en produto, a trata de persoas, a escravitude. Que consecuencias tivo para as poboacións colonizadas a creación destes grandes imperios coloniais no século XIX? Este é un dos temas onde temos dúas opcións: ou entrar na valoración, no xuízo de se estivo ben ou mal, reflexións que normalmente facemos dentro dos nosos criterios actuais, ou intentar aproximarnos e comprender con perspectiva histórica que aconteceu e que consecuencias tivo. As valoracións éticas e persoais son necesarias, non o dubidedes, mas non deben sustituír a unha análise histórica dos feitos. Antes de aventurármonos en máis fonduras, en calquera momento podedes comparar un mapa dos territorios colonizados no último terzo do século XIX e un mapa actual cos países do chamado Terceiro Mundo, do sur, os empobrecidos, ou cunha listaxe dos países co índice de desenvolvemento humano máis baixo. Casualidade? As principais potencias europeas repartíronse o planeta a finais do século XIX. Puseron todo o seu servizo e beneficio. Vale, atopamos diferenzas entre o que aconteceu en África e en Asia. A Conferencia de Berlín, da que xa falamos noutro episodio, supuso a repartición de África sen contar coas poboacións africanas. A Berlín nin foro nin se lles agardaba. Os territorios coloniais dividíronse sen atender a ninguna base histórica, poboacional ou cultural previa. Foi simplemente un acordo político entre os principais países europeos. Collede un mapa político de África. Fixáronse as fronteiras, nalgúnas zonas casi que a escuadra de Cartabón. Moitas delas aparecerán en realidade na segunda mitad do século XX, no proceso de descolonización, aínda que a base está neste reparto. As consecuencias desta distribución territorial serán moitas e moi negativas. Sempre se pon como exemplo o xenocidio acontecido en Ruanda no ano 1994. Nun período de 100 días, produciuse o intento de exterminio da poboación da etnia Tutsi a mans da etnia Hutu, a mayoritaria nese estado. Case 1 millón de persoas foron asasinadas, o 75% do total da poboación Tutsi. 100 días, 1 millón de persoas, a 10.000 asasinatos por día. E por qué? Habería que remontarse a creación deste Estado por parte dos belgas, incluindo nun mesmo territorio a estas dúas comunidades, e para complicalo máis, apoiándose na minoría dos tutsis para controlar e explotar estes territorios.
Non é o único caso. Podemos remontarnos a finais da década dos 70 a Nixeria, onde aconteceu unha guerra civil chamada a Guerra de Biafra, onde tamén morreron máis de 1 millón de persoas e que veu motivada polo desexo dos habitantes desta rexión de se independizar de Nixeria, cousa que finalmente non se produciu. O problema de fronteiras persiste. É raro o país africano cusos límites non sexan motivo de conflito, xa for por causas étnicas, religiosas ou polo control da explotación dos recursos naturais. E queredes saber que no ano 2007 a Unión Africana comezou un estudo no que concluiu que o 70% das fronteiras do continente ou estaban mal demarcadas ou eran descoñecidas? En Asia foi diferente. Alí sí que se respetou máis a realidade histórica, política e étnica. Deixando un lado o Oriente Medio, Afganistán, froito dos acordos entre británicos e rusos, o territorio do Punjab en disputa entre India e Pakistán e os conflitos no Pacífico entre Rusia, Xapón e China son os puntos máis conflictivos, sen nos esquecer do Tíbet, ocupado militarmente por China, máis que non ten relación co proceso descolonizador europeo. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Desde o punto de vista de economía, as consecuencias vense claras. A entrada na época contemporánea, no mundo xurdido froito da Revolución Industrial, supuxo para estas zonas colonizadas construir unhas economías dependentes e supeditadas á economía das metrópoles. Para estes territorios, en moitos casos produciuse un salto dende o medioevo, entendido en termos europeos, até a contemporaneidade. Rachouse con calquera evolución natural. Mirámolo na agricultura. Unhas poboacións que vivían na práctica totalidade de modelos de subsistencia víronse obrigados a abandonar os seus cultivos tradicionais, base da súa alimentación, para incorporar cultivos de plantación, produtos agrícolas moi demandados en Europa, como o café, o cacao ou o algodón, cuso prezo viña marcado dende os mercados das propias metrópoles. Poñamos como exemplo o algodón. Beneficiouse o cultivo os campesiños indios? Posiblemente algúns sí, mais o algodón da India, da soia da coroa do Imperio Británico, foi fundamental para explicar o desenvolvemento do sector téxtil británico e, por tanto, do éxito da Revolución Industrial. Escoitamos de novo unha peza das que soa no filme Memorias de África. Karen Blixen iniciaba o relato falando de tiña unha granxa en África. Unha explotación, unha plantación dedicada ao café. E ela non tivo grande éxito. E sen o mercado europeo, deste cultivo non se come. Porque outro grande salto foi a entrada das poboacións colonizadas na economía monetaria, de mercado. Unha nova realidade non tardarán a aparecer. A pobreza extrema e a fame daquelas poboacións apartadas dos seus medios de subsistencia tradicionais e que non teñan acceso ao diñeiro. Un dos trazos máis notables da dominación inglesa na India é que os maiores males que inflixiu este pobo presentan exteriormente a apariencia de dons do ceo, vías férreas, telégrafo, teléfono, radio... Nehru. Sigamos a Nehru, o primeiro ministro da India dende a súa independencia ata a súa morte, acontecida no ano 1964. O que desde as metrópoles se pode ver como un avance, unha mellora, dende as colonias pódese apreciar doutro xeito. Vayamos a melloras claras, indiscutibles case. A chegada dos europeos trouxe un avance, unha mellora no eido da sanidade. Os avances médicos, as novas medicinas, a mellora na hixiene, comportaron unha clara diminución da mortalidade, co conseguinte aumento da poboación. Doenzas, infeccións, antes sen remedio, agora tiñan tratamento. E provocaron un aumento da poboación, que provocou un desequilibrio nos recursos. Non había recursos suficientes para unha poboación en crecemento. De aí o fenómeno da subalimentación, da malnutrición e desnutrición, ou das grandes fames que asolaron diversas zonas en repetidas ocasións a estes continentes no século XX. Mais realmente pódese falar de falta de recursos? Ou deberíamos falar de falta de distribución?
porque as riquezas existían e existen, só que se dirixiron directamente ás metrópoles. Un auténtico espolio das riquezas de África e Asia durante e despois do período colonizador. Porque, como indicaba Nehru, eses avances técnicos para as colonias non os gozaron os seus habitantes, nin estaban pensados para eles. O obxectivo era a extracción e o rápido envío das riquezas e recursos naturais cara as potencias colonizadoras. E da medicina. Se ben son certos os avances para as colonias, sabedes que uns 50.000 médicos que traballan no Servicio Nacional de Saúde de Gran Bretaña, a nosa seguridade social, son indios ou teñen ascendencia india? Como se podería soster a sanidade pública británica sin este personal médico? Quen lle debe a quen? E así, poderíamos falar do ensino, outra das grandes achegas dos occidentais ás colonias. Lembrade que unha das justificacións para a súa conquista era levar a civilización a estes povos, para eles atrasados. Mais o ensino é un dos piares do que se dan chamar a culturación, a colonización cultural. Civilizar foi impor a cultura europea, británica ou francesa, alemá ou portuguesa. Impúxose o ensino seguindo estritos modelos educativos do país colonizador, comezando pola lingua. Os habitantes das colonias francesas tiveron acceso á lingua de Molière e á sabeduría da Ilustración. Descubriron no papel os principios de liberté, égalité e fraternité, mas non na práctica. O mesmo pasou co resto. Impúxose a cultura europea, a lingua, os modelos culturais e, por suposto, a religión. Houbo unha minusvalorización de todo autóctono como inferior, non cultura. Que non nos chama engano. Un proceso semellante deuse co galego e coa cultura da nosa terra, eminentemente rural, antes e durante o franquismo. Non sea bárbaro, habla en cristiano, chegábase a escribir. Nas colonias impúxose e as propias poboacións chegaron a asumir que a inferioridade tecnolóxica, militar e económica era sinónimo e boa proba da súa inferioridade cultural. As metrópoles racharon coas estruturas sociais locais, desartellando a organización social tradicional e impondo modelos europeos, como a da familia nuclear, mas tamén na ordenación do espazo, ou aplicar os mesmos criterios que no continente. No caso francés, atoparemos territorios organizados arredor dos departamentos, vilas e mesmo quartier. Pechemos este episodio escoitando a Aimé Césaire na súa obra Discurso sobre o colonialismo, publicada en París no ano 1955. O que o moi cristián burgués do século XX non perdoa a Hitler non é o crime como tal, non é a humillación do home como tal, é o crime contra o home branco, por aplicar en Europa procedementos colonialistas, ata de entón só destinado aos árabes, os colis da India e os negros de África. Parece claro o que nos está a contar. Cales foron as consecuencias do imperialismo colonial da segunda metade do século XIX e da primeira do século XX? Un xenocidio, equiparable ao que levou a cabo Hitler. Esta é outra perspectiva. Este martiniqués, un dos creadores do concepto de negritude, foi profesor e poeta, cunha obra íntegra en francés. Nel poderíamos ver as bondades da educación colonial, do achegamento da cultura occidental ás poboacións coloniais. Seu pai, por exemplo, foi o primeiro profesor de raza negra da Martinica. Defensor da negritude, un concepto co que se opuña a opresión cultural do sistema colonial francés, foi un anticolonialista convencido. Outros xenocidios acontecerán no século XX, mais esta é outra historia, ou a mesma, mais noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico
facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.